A que virá tanto barullo, caramba? Parece que xa estades todos. Ben, coido que podemos comezar. Boas noites, veciños. Vaya, vexo moitas caras coñecidas por aí abaixo. Señor alcalde, alégrome de velo. Teña cuidado aí enfrente que desde aquí escoítase todo, aínda que pareza que miro para outra parte. E perdoa que non baixe a saludarte porque a última vez que me movín armouse un revuelo de moito cuidado. Tamén estás aí, querido Óscar. Xa sei que te xubilaches. Hoxe pola mañán estiven con Mari Carmen, a túa muller, nos ensaios e xa me botou un par de berros. Bueno, parece que por fin vou ter a oportunidade de falarvos eu a vos. Levo tanto tempo aquí de pé vendovos pasar, escoitando as vosas conversas, alegrándome coas vosas risas e sufrindo cos vosos lamentos. Ben certo é que eu xa tiña gana de tervos a todos xuntos como estades agora e poder falarvos dos nosos devanceiros, das nosas orixes e desas lendas que xa se mesturan coa historia e que, dixeridas polos séculos, deron en formar o que hoxe é a nosa fermosa cidade e a vós mesmos, as súas xentes. Pero, agardad un intre, que é este aroma que se respira no aire? Non o sentides? É un vento purificador. Certamente esta é unha noite máxica. Estades convocados aquí para participar nun aquelarre, pero para chegar a él, antes tedes que acompañarme. Levareivos a coñecer os nosos antergos nunha viaxe a través do tempo. Hoxe amosareivos os sagredos da Cova do Tesouro, as bruxas de Pé de Boi e os druidas de Monte Castelo. Deixadevos levar o pasado, deixadevos levar, e pasade a través desta fiestra que vos abro como un túnel no tempo. Mirade como foi noutra época esta cidade. Ollade as súas xentes. Corre o ano 844. A xente de Viveiro, como en calquera outro día, saen na percura da auga do manantial que refresca as súas tardes calorosas. Os nenos corren pola rúa sin preocuparse polo fugaz que é a vida, sin sentir na súa alma o rigor do paso do tempo. Vede como disfrutar. A esas idades, a vida semella eterna. Unha parella de namorados entre caricias sinceiras prométense o amor infinito, mentras que os homes xa casados
falan doutros amores. Un trovador canta as crónicas da comarca adornando as súas cánticas con algo de fantasía que encenda a imaginación dos que se achegan a escoitar. E os máis maiores, os que xa o viviron todo, simplesmente agardan. Nesta armonía, a cidade e máis xentes bailan, bailan o mesmo son. Pero non todo é ledicia. Vívense en Viveiro tempos de invasións e barbarie. As flotas enemigas rondan as nosas costas e ameazan a nosa seguridade. Por este motivo, Cotolai, un avezado mariñeiro de volta de moitas travesías, vixía a entrada da ría desde o alto do Pirixel. E vela porque esta armonía, que agora se respira, non se vexa alterada pola chegada das hordas normandas, deses violadores e saqueadores que non respetan a ninguén. Pero hoxe é un día distinto. Hoxe as cordas que emiten estas acompasadas notas van deixar de soar porque os señores do tempo teñen programado para estas xentes algo que cambiará o curso da historia, ou da lenda, ou desa fina liña que separa ambas as dúas.
o ano 844. Santo ceo, que son eses reflexos que navegan na bocana da ría? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 navíos a todo trapo proa a Viveiro. Meu Deus, son as naves normandas. Teño que dar a voz de alarma. Baixou correndo á vila a dar a voz de alarma. ¡Don Pedro! ¡Don Pedro! Fuxide todos, veñen os normandos! Fuxide, fuxide! O caos apodérase da vila. As nais corren cos meniños buscando refugio. Os namorados abandonan o seu encantamento e os maiores, con máis serenidade, recollen as súas cousas e prepáranse para fuxir. Non hai solución. As xentes de Viveiro deben abandonar a cidade. Os 7 navíos traerán homes a abondo para saquear a vila, queimar as casas, matar os homes e violar as mulleres. A sorte está botada, deben recoller as súas pertenzas e apurar a refuxiarse nos montes á espera de que cando se esgoten as provisións da vila, os normandos abandoen a nosa ría. Nesta desesperanza, un criado que está no lugar pide ao marilleiro que lle conte o que veu. É Marcio, un dos súbditos de don Pedro, que quere levarlle ao seu señor as novas máis precisas. Pedro é o señor da Casa do Fondal, de noble cuna, e hoxe terrateniente, propietario das fincas de Xunqueira e de Landrove. Hai no que advertir e preparar a fuxida.
porta da casa de don Pedro está pechada e o criado non consigue falar co seu amo para poñelo sobre aviso da chegada dos normandos. Don Pedro! Don Pedro! Don Pedro, veñan os normandos. Pa que esos veros, Marcio? Vaite diante de min. Veñan os normandos, don Pedro, meu señor. Controlado de Pirixel deu a voz de alarma. Vense 7 navíos adentrándose na bocana da ría. Se calcula que en 2 horas chegarán aquí. A que esperas logo? Van a chamar a todo o servicio. Reúna a todos aquí inmediatamente. Móvete, la cazán. Froilo, baixo, o señor está a chamar. Barullo, avisa a León aos demais, o señor está a chamar. Baixade todos, temos que deixar a cidade. Non era a primeira vez que ocorría. Nestes tempos de invasión, os normandos cumpriran en varias ocasións o seu obxectivo de saquear Galicia. Do Fondal sabían o que tiñan que facer nestas ocasións e todos coñecían tamén o talante duro de don Pedro e a súa codicia. Antes, abandonaría todos os seus serventes nas mans dos normandos que deixar atrás unha simple moeda de plata. Ás ordes do seu señor, Marcio, Froilo, Braulio e os demais recollen todos os obxectos de valor, ouro e prata, xoias, ricos tecidos, e van enchendo os baúles e cargando as sacas que transportarán o tesouro máis preciado de todo Viveiro. Escoitade ben, meus fillos. Vamos ir a poñer na cova as pertenzas. Pero en cuanto cheguemos a Rego de Sidro, temos que despedir ao servicio e cuidar que non nos sigan. O lugar ao que vamos pertence ao sagrado da nosa familia e permaneceu oculto xeración tras xeración. Metedeo ben na cabeza. Debe seguir así. Solo don Pedro coñece o destino final, o lugar secreto onde se van aloxar as súas riquezas mentres dure a invasión, pero necesita dos seus sirventes como mulos de carga para acarretar o tesouro polas penosas corredoiras que ascendían ata Rego do Sidro, onde abandonará a todos os servintes á súa sorte e continuará o camiño únicamente na compaña dos seus fillos, sangue do seu sangue e herdeiros da súa codicia. E mentres isto ocorre na casa de don Pedro, todos os habitantes de Viveiro fuxen da cidade. Con tristeza deixan atrás todas as súas pertenzas, levando únicamente o imprescindible e marchando a ocultarse nos montes.
uns por pé de boi, por Nogueiras outros, por Chamorro ou por Naín e as Cortes. Fuxen en silencio a ocultarse coa única preocupación de poñer a salvo as súas vidas e as dos seus seres queridos. Védeos vagar como ánimas en pena. Viveiro vai quedando deserto e a cidade queda agora a mercede dos invasores. E as xentes, no seu ascenso polos camiños das montañas, voltanse para mirar con tristura como desaparecen todos os seus soños.
Todos xa campan as súas anchas polas rúas desertas, botando abaixo as portas das casas na percura de algo de valor e prendéndolles lume unha vez saqueadas. Os invasores celebran carreiras marítimas entre as praias de Area e a Abrela. Beben ata perder o coñecemento e as súas pelexas e simulacros de combate son tan reales que en ocasións dególanse entre eles e os seus cadáveres chegan ás praias co refluxo da marea. A cidade está finalmente sumida nunha orxía de caos e destrucción e os veciños van xa camiño aos seus refuxios nas montañas. Mesmo Don Pedro puxo en marcha a súa caravana e os últimos criados, rezagados polo peso da carga que transportan, logran burlar a vixianza normanda, arriscando as súas vidas por salvar os tesouros do seu señor. Aló van camiño dun secreto refuxio que solo el coñece. Vayamos canda a el e vexamos onde nos leva o seu camiño. Pouco lle importan o destino das xentes que o acompañan. Só el e seus fillos quedarán libres. Criados e demais xente deberán quedar a mercede dos normandos só para poder librar as súas riquezas da furia dos invasores.
onde se divisan as cimas do Chamorro e Punta Faro, sen sospeitar o que ali, na parte máis escondida de Pé de Boi, está a acontecer. Quedaron atrás por seguir un corvo entre as árbores e entón viron algo extraño. Gigantesca mandíbula da balea que permanecía semienterrada desde tempos inmemoriais. Moitos decían que a balea morrera ali mesmo, noutros tempos, cando o mar chegaba a esas alturas.
ollar para as bruxas. Unha delas era grosa, con ollos altos, coas meixelas escarnadas. Agachada de cara a eles, a pesar da distancia, puideron ver o que facía. Tiñan unha corda atada a unha serpe, flotaba arriba e abaixo coas mans, extraéndolle lentamente as babas e os excrementos. Logo repararon noutra vestida como a un home que vertía sangue dun perol sen deixar de remexer e recitaba un monótono encantamento. Naqueles tempos estas xuntanzas eran ben coñecidas e os nenos sabían que por algunha razón aquelas mulleres escolleran ese lugar e ese momento para celebrar un aquelarre. Pero de súpeto, á súa beira, sentiron berrar a unha terceira que ía cara a eles. Vide, meniños, vide, candanos, vide. Certamente estas bruxas teñen un motivo hoxe para estar aquí e elas sábeno e todos o sabemos. O único que non o sabe, nin sequera o sospeita, é Don Pedro. Vede o chegar. Don Pedro xa deixou atrás parte dos seus homes. Só o ten en conta que sigan adiante os bultos que transportan. Quen se dirixe a min con esa voz e máis que humana se veña a saída do mismo inferno? Levas as riquezas e con elas a avaricia. Cuídate, Don Pedro, que a avaricia trae ao rego. Xa para o noso personaxe, Don Pedro da Casa do Fondal. Non se trata dunha maldición. Esa bruxa soamente fixo unha profecía. Porque Don Pedro había moito tempo que se maldecira xa a si mesmo deixándose cegar polas riquezas que acumulaba e abandonando todo rasgo de humanidade. Pero as cousas de meigas nunca preocuparon ao noso Señor. Como el solía decir aos poucos amigos que tiña, os mortos nada che poden facer. Cuídate máis ben dos vivos e non dubides que toda persoa ten un prezo. Precisas o seu séquito para que non continuasen o camiño canda el, entre reflexións e coa seguridade que lle daba pensar que levaba riquezas a abondas para comprar a vontade das xentes de toda a comarca, o noso personaxe chegou finalmente ao seu destino. Diante dun burato no chan oculto entre a maleza, manda descargar o tesouro aos seus fillos e vaino introducindo por ese furado no terreo que solo el coñecía ata aquel momento. Don Pedro síntese co tempo ao seu favor.
Na cova hai un ensanchamento onde ten almacenadas provisións para un mes. A invasión non pode durar tanto. Cheo de ledicia frota as mans. O seu tesouro está oculto e protegido contra todo mal. É o único que pode facer feliz a don Pedro. Agora pasará os días oculto cos seus fillos e as súas riquezas. Nunca antes un terremoto de semellante magnitude sacudira a terra de Viveiro.
cova que albergaba os tesouros a don Pedro e a súa descendencia derrubouse no mesmo momento en que don Pedro poñía o pé no seu interior. Moitos di que cando se achegaron atraídos polo estrondo viron no lugar que antes ocupara a cova unha enorme calavera que anunciaba a desgracia e chegaron mesmo a insinuar que mentres a calavera desaparecía se escoitaba a voz da mesmísima morte que repetía sin cesar: vide xa conmigo, don Pedro e os seus fillos. Morte, morte, morte. As bruxas de Pedeboias que chamaron o demo para que levara a don Pedro e os seus fillos, dicíndolle que serían para el vos servintes. E contan que durante meses, despois de que os normandos abandonaran Viveiro e mentras a xente se afanaban por reconstruir as súas casas, cada sábado, ali onde xacían sepultados don Pedro e o seu tesouro, ao chegar a medianoite,
aparecíase no lugar para convocar as bruxas que lle entregaran unhas almas tan afíns aos seus principios e en sinal de agradecemento participaban con elas nun aquelarre que se extendía ata o mencer. Viñan bruxas de todos os lugares de Galicia a cabalo das súas escobas, atraídas polo reflexo dos metais preciosos entre os restos do derrubamento e polos reflexos de avaricia agora consumida que se respiraba neste lugar. E as meigas da comarca, as que habitaban nas casas de Viveiro, chegaban polos camiños coas súas cuncas de lume invitando ao baile e á festa. Era a maior celebración para a meirande gloria da bruxería neste aquelarre presidido polo príncipe do mal. Rematando a festa, cada sábado, antes que asomaran os primeiros rayos do sol, reuníanse en círculos arredor do bruxo maior e recitaban un esconxuro como promesa de volverse xuntar unha vez máis dentro de 7 días. Mouchos, coruxas, sapos e bruxas, demos trasnos e diaños, espíritos das nevadas veigas, corvos, pintigas e meigas, feitizos das menciñeiras, podres cañotas furadas, fogar dos vermes e alimañas, lume das santas compañas, mal de ollo, negros meigallos, cheiro dos mortos, tronos e raios. O veo do can, pregón da morte, fouciño de sátiro e pedo coello, pecadeo a lingua da muller casada cun home vello, averno de Satán e Belcebú, lume dos cadáveres ardentes, corpos mutilados dos indecentes, peidos dos infernales cus, muxido da mar embravestida, barriga inútil da muller solteira, falar dos gatos que andan á xaneira, guedella porca da cabra malparida. Con este fol levantarei as chamas deste lume que asemella ao do inferno e fuxirán as bruxas a cabalo das súas escobas, índose bañar á playa de area máis de covas. Oíde, oíde, os ruxidos que dan as que non poden deixar de queimarse no auga ardente, quedando así purificadas. E cando este brebaxe baixe polas nosas gorxas, quedaremos libres dos males da nosa alma e de todo embruxamento. Forzas do ar, terra, mar e lume, a vos fago esta chamada. Si é verdade que tendes máis poder que a humana xente, aquí,
E agora, facede que os espíritus dos amigos que están fora participen con nós desta queimada! Queridos amigos de Viveiro, cando deixaron de xuntarse nestas macabras reunións? Foron de novo os veciños de Pedeboi, preocupados pola frecuencia con que se repetían estas celebracións, os que, reunidos en segredo, chegaron a un acordo. Isto tense que acabar. Non podemos continuar nesta Os situación. meus fillos non duben polas Que as nosas noites. mulleres non queren ser soles a ningunes. Tense que acabar. Sí, dunha vez por todas. Temos que pedir axuda, inda que sexa as mesmas ánimas do purgatorio. Sí. Así foi como os veciños de Pedeboi convocaron as ánimas do purgatorio facendo oración ocultos na escuridade no mesmo lugar onde se celebraba o aquelarre á sombra da gran calavera onde aínda se respiraba a morte. E así foi tamén como as ánimas se fixeron presentes. Escoitaron as plegarias destes homes abatidos e acudiron á súa chamada coa levedade da súa natureza espiritual. E con esa mesma lixeireza partindo as ánimas ao Monte Castelo coa promesa de voltar traendo a axuda necesaria. O Monte Castelo fora séculos atrás a morada dunha raza de homes que agora as ánimas tiñan a intención de resucitar. Os únicos que poderían liberar a estas xentes, os druidas do Monte Castelo. Non eran guerreiros, eran máis ben unha sorte de magos sacerdotes dotados dun poder sobrehumano abondo para loitar contra as malignas presencias. Foran homes, e a súa forza residía na unión de todos eles e na invocación do Deus Luz, de bondade infinita, capaz de acabar con aquela bruxería. Santergos, mentras as bruxas continuaban coas súas celebracións sin sospeitar o que estaba a acontecer.
Aínda seguen no Monte Castelo, chamando por aqueles druidas de antano para volvelos á vida e que poidan axudarlles na loita contra o mal. Bruxas siguen coas súas cerimonias de arredor do gran cabrón sin sospeitar que hai outra influencia benéfica contra a súa influencia maléfica que acabará o seu mandato no mundo, neste mundo de Viveiro. No Monte Castelo as ánimas conseguiron traer de volta á terra dos vivos a 12 destes homes. Falaronlles da nosa terra, das nosas xentes e do poder maligno que as ameazaba. O máis ancián dos druidas veu tanta bondade no seu relato e lembraba tanta fermosura nas paisaxes que en vida contemplara desde o Monte Castelo que decidiron que a plegaria deses homes non podía ser en van. E moi axiña comezaron o seu camiño.
último momento, no culmen da invocación druídica, fíxose presente o Deus Lug, impregnando cada molécula do aire, cada espacio dun aroma purificador. Como Deus Lug un convocado e como Deus Lug me presento. Vai que, demo cabrón, non ouses enfrentarte a mí. Eu purificarei este lugar ata o final dos séculos. Xentes desta comarca, por hoxe dormiredes tranquilo, pero a vosa liberación non será definitiva se non aprendedes unha lección. E o traballo en conxunto, man con man, ombro con ombro, o que fai crecer aos povos. É a unión de todas as xentes nun mesmo esforzo o que lles trae a liberación. O poder está dentro de vos, xentes de Viveiro. Non nos olvidemos. E as bruxas, ao respirar tal bendición, purificaron as súas almas e abandonaron para sempre a bruxería. Olvidaron as pócimas e os conxuros, o mal de ollo e os negros meigallos para pasar a ser de novo o que foran noutro tempo. Xentes de Viveiro, conscientes agora de que poucas aspiracións máis nobles hai na vida e de que os privilexios que tal condición outorga non os supera ningún encantamento.
Deste modo, volveu a paz a Viveiro. As xentes podían vivir tranquilas para sempre. O demo cabrón fora desterrado. E o máis importante, todas as bruxas foran purificadas e convertidas. Deste modo, xamais voltará o cabrón, porque non queda unha bruxa en Viveiro disposta a invocalo.
Hasta aquí foi o aquelarre na Eira das Meigas. Vaguas da Terra quere agradecer ao colectivo ODS, un equipo de artistas artesanos ou de artesanos artistas, gracias ao que é posible facer este aquelarre no escenario da Plaza de Pastor Díaz de Viveiro. Si velo desde donde están ustedes é unha fermosura, velo desde aquí de dentro é así mesmo unha auténtica obra de arte. Remata o aquelarre na Eira das Meigas. Dentro duns momentos poderán mercar esas bruxiñas especiais con motivo deste aquelarre. A queimada é a que se estuvo facendo durante todo este espectáculo e a queimada é gratuita, só lles cobrarán as bruxiñas especiais deste ano. Remata o aquelarre na Eira das Meigas. Doxe nun ano, doxe moitos anos, Vaguas da Terra agradece a súa presencia. Boa noite, Viveiro.